Entonces vives tú sola ou vives Sí, vivo ca miña filla, o meu xenro e os nenés. A ver, carai, Sí, tengo 3. sodes unha familia numerosa, entonces. Sí. Pois a ver, eso pareceume que o mellor non tiña moita intimidade. Eu non me preguntas, pero voucho contar, vivo solo. Ah, ti vives solo? Sí. Ah, Así te dá a liberdade para facer cousas que claro. se Sí. poden facer agora. A ver, a min gustame vivir acompañada, pero tamén estar soa, pois, Eu penso que ten as súas ventaxas Pero- tamén, que podes facer plans inmediatos e cumplilos. home, sí. Penso que tanto a ti como a min quedan moitos anos de A ver, disfrutar. eu toco madeira todos os días, pero tamén. bueno, nunca se sabe. Que nunca se coñece ben a unha persoa. Din que as parellas se coñecen nas separacións. Os fillos nas herencias e os amigos nas dificultades. E me podes contar, si queres, por que rematou o teu matrimonio? Pois o meu matrimonio foi por infidelidade. Viña tarde a casa, pola noite, e claro, eu dicía, vamos a ver, ás 2 da mañán, nada. Chegaba al mellor ás 3 da mañán, era todos os días. Entonces chegou un momento que eu, dixenlle, ou cambias e ves cando tens que vir, ou senón, ata aquí. Dixo cando que ires, é dicir que quería, porque estaba facendo doble vida, que tiña outra muller. E daquela tiñas os fillos moi novos, tá ainda. Claro, tenía al niño con 2 años e estaba embarazada de la niña. Eu tiven que facer de nai e de pai. Porque ao final non exerceu de pai. Eso sí que non o perdoo. A persoa que estaba con ela non estuvo á altura e ole por ela por sair adiante e criar os fillos. Como se soe dicir, hai que pasar páxina. Claro que sí. Pero non pechas a porta Home, non. a ter unha relación. Agora unha que son parella. desconfiadas, sí. Penso que ten que darle sempre un pouco de marxen ás persoas, que non todos somos da mesma maneira. Importante porque, a ver, eso é tamén alegría po corpo. Nestes momentos se fala de que opinas sobre poliamor, sobre as parellas abertas. No, a ver, lo respeto, pero non o comparto. Nunca digas deste agora un beberé. Se estás namorado, fas tonterías que non te podes imaginar. Eu compartir, como que non. O único que compartiría sería unha boa pizza. Non, eso cando eres xoven, sí, porque, bueno, eu de nova sí que fixera, teño feito, fixera por 2 veces un trío. Era xoven. Agora non o fago ni de broma. É que de xoven unha é moi... apúntase a todo. A cabeciña gustalle experimentar. Sombra ya, maquíllate, maquíllate, un espejo de cristal y mírate, y mírate. Que opinas sobre o cuidado da imaxe que ten moita xente, moi exagerado? Pois non estou, Que recurren incluso a cirugía estética? non estou de acordo, porque, a ver, un ten que quererse como é. Para min, cada un que faga co seu corpo que lle parezca. Nunca farías? Non, nunca me fixo falta tampouco, porque eu quero-me ben así. Bueno, é que tamén, se uno se cuida, tampouco hace falta recurrir a eso. Eu vexo as famosas por aí, van de mal a peor. Pensan que se van ver mellor, pero houve casos de que saíron mal. E despois a ver como faz. Landy Lucas, por exemplo, cando foi de la nariz. É igual con maquillaxe, eu non uso.
Non, é que teño probas de que sí, Teño, que yo, O sea que moi modesta non es, non? é a realidade. Sí. Eu miro as fotos. Miro as fotos e digo, jolín, se chego a estar maquillada,